ensino público rexeita estes recortes. Denuncia que con eles se ataca gravemente o ensino público e a súa calidade, así como o dereito de igualdade de oportunidades do alumnado, que aumentará o fracaso escolar e despedirá máis de 2.000 profesores e profesoras. Imos agora a subir de forma pacífica a biblioteca para ocupalo porque é un espazo público e entón creo que nos pertenece a todos. Vamos hasta arriba, ocupamos eso en defensa do ensino público como acto da plataforma. Baje, dimite, o ensino no transmite. Baje, dimite, o ensino no transmite. O peche consiste pois nunha prolongación dos peches rotativos que se iniciaron en Santiago xa no 14 de maio, non, en defensa do ensino público, non, que está levando a cabo pois a plataforma. Estes peches pois teñen ao seu culmen aquí en Ourense, na cidade de Ourense, con este peche na xefatura territorial, pois para reivindicar un ensino público, un ensino público para todos, non? Que todas estas estes recortes que se están aplicando, que veñen impostos a través dun real decreto, pois que o noso conselleiro, non, de Educación, que asuma as súas responsabilidades como conselleiro, que non actúe como un simple subdelegado, que exerza as competencias que lle dá pois o propio Estatuto de Autonomía e que o que ten que facer é, primeiro, non aplicalo e despois, por suposto, recurrilo por esa invasión de competencias. O público é servicio, o privado beneficio. O público é servicio, o privado beneficio. Bueno, as demandas que temos, pois é, primeiro, que non se aplique pois nada que teña que ver pois cun incremento das ratios, nin nas unidades que están, por suposto, completas, nin nas unidades, nos agrupamentos que se poden facer na escola rural, que é un dos puntos máis perigosos que ten a aplicación dese Real Decreto en Galicia, non? Outro punto importante é o que ten que ver no ensino secundario con incremento da docencia, do horario lectivo para o profesorado. Ese incremento que vai a repercutir directamente no que ten que ver pois que a calidade do ensino obligará ao profesorado a impartir moitas máis materias afins. Alén de todo iso está que a Consellería pois pretende non cubrir as baixas do profesorado, non? Que os alumnos que se queden sin un profesor van a estar durante 15 días sin recibir aulas desa materia. ¡Ensino!